María, recomendas? Pois hoxe comezamos con algo de historia, que che parece? Historia, sempre é bon. Historia e algo de ensaio, bueno, Isidro Duber, que a edición é del, publica A morte de Galicia, en Xerais. Isidro Duber é catedrático de Historia Moderna na Universidade aquí de Santiago, e ten feito, bueno, pues, estudios, el sobre todo na Galicia do século XVIII, século XIX, fala de varios temas, pois da historia da pesca, do servicio doméstico, de... Un dos temas que trata é a morte en Galicia, non como a morte en sí, sino como o avellentamento da poboación. Entón, neste libro, o que fai é un repaso... As cousas nunca son, desde o punto de vista de un... Non hai só un punto de vista, por decirlo de algún xeito. Sabes que sempre nos falan de... Xa desde hai unha década falan de que Galicia se está quedando moi bella, porque sí, hai poucos nacementos e a xente pois, vive, cada vez vive máis, claro. Bueno, pois el, afortunadamente. Afortunadamente. Pois el di que realmente o que non se di deste problema non é... que os vellos vivan máis e que nazan menos nenos, sino que hai moita migración outra vez, e hai moita xente nova... Volvemos ao de sempre. Hai moita xente nova que migrou. Entón, esa xente nova que migrou, agora, si pode ter descendencia, pero non vai ter aquí, vai ter fora. O sea, que o problema non é tan só que medrasen, que agora nazan menos, sino que nacen menos porque os que deberían nacer aquí, efectivamente, están nacendo fora, non? Entón, eso, el basase en datos, xa che digo, ten moitos estudios sobre, pois eso, el fala realmente, é que me fixo gracia a palabra, porque, como lle chaman, viña por aquí a palabra, que ao final, ahora non a vou a topar, claro. Pero bueno, fai referencia a ese feito, non? De que, despois do gasto de cuantiosas axudas europeas destinadas desde o 86 a crear emprego, afecta máis de 380.000 mozos que emigraron, é dicir, sí, esa xente que podía ter descendencia non a ten. Dedicáronse cartos a fomentar o emprego, pero deberíamos fomentar a natalidade. Non fomentar a natalidade, sino fomentar a non emigración, o que temos é que crear o emprego aquí, porque é o que fala de que a creación de emprego foi en Europa. Vale. O gasto de cuantiosas axudas europeas foron destinadas entón, para crear claro, emprego, por eso eses 380.000 mozos e mozas. Entón, bueno, a verdade é que eu era unha cousa na que nunca pensara, si te quedas sempre ca noticia de sí, máis xente maior, menos tal, que marcha moita pero non pensamos efectivamente. Moitos xóvenes preparados, que levan carreira, que están tanto de carreira como de másters, como de idiomas, que están moi ben formados. E marchan a traballar fora, pero vamos, non creen que era un problema en xeral de todo claro, bueno, o país. Realmente o que fai eso, é relacionar eso, que non a morte, sino non a morte en Galicia, sino a morte de Galicia como país, por eso, porque cada vez nace menos xente, non? Entón, pois, fala da emigración. Mira, hai un capítulo que é emigración e empoderamento femenino na Galicia da Idade Moderna. Claro, é normal que daban as mulleres e marchaban os homens. Por eso, efectivamente. Fala dos beneficiados da emigración a América, dos estereotipos e debates sobre a emigración galega. Claro, porque os que marchaban mandaban cartos para aquí, por eso se pudo subsistir. Emigración e avellentamento na Galicia contemporánea. Sí, o sea que realmente o que fai é relacionar eses dous temas, non? Bueno, pois veña para... Interesante. Sí que é interesante pasar... Mira, que teño que recoñecer que a min gusta má historia, pero gusta má así, bueno... Tengo esos momentos e non me gusta toda a historia, me gustan determinados temas, non? E o mellor, pois de entrada este non sería un libro que collería así de inicio, pero unha vez que o collín e lle botei un vistazo, gustoume. Pois, para saber, para coñecer por que estamos nesta situación, como vive Galicia na actualidade, botamos unha ollada a tempos pasados, a través de A morte de Galicia, de Isidro Duber. Un ensayo de historia que podemos decir que explica moitas cousas da Galicia actual.